Aquí estamos con Luis Zahera e con Manuel Manquiña, que están no ciclo Fala Baratos aquí no Principal de Santiago. Efectivamente. Comecemos entón por isto de Fala Barato. Que a un te chamen Fala Barato é unha honra ou é unha ofensa? A mí me molesta bastante lo de barato, pero en fin, que vamos facer? Que é fala barato? Que Claro. Para un que non é galego falante, que é fala barato? Fala barato é conta contos. Que eres un pouco mona, un fala barato. Non, a ver, non, tampouco exactamente esto. Tú, por exemplo, con el Papa Francisco, que se acaba de decir el Papa de los pobres, tú que piensas? Home, a mí os jesuitas molan. Claro. Na esperanza de que sexa jesuita non me fío moito de barato, porque a mí unha iglesia pa pobres, macho, me toca los con los años que siglos que nos ha costado conseguir un patrimonio, joder. Pero que ten que ver eso con fala No sé, barato, la hostia, pobres, bueno, se me fue un poquito la olla. Perdón, perdón. Sabedes o que me fastidia? Que xeralmente Manquiña ten razón. Bueno, habéis visto que si prescindís del entrevistador non pasa nada. Collede xente e un cámara, facemos a televisión máis barata. Ademais do Papa, entón, de que máis temas falades nesta coincidencia monologuística que tedes en Fala Baratos? De pipas, de pepas, bueno, ahora ya non nos drogamos tanto, estaban muchas pepas. Eu falo de min, eu a verdade é que aquí son moi egocéntrico, que sempre me di man, que coño, sé un pouco creativo, non fales solo de ti. A parte creativa e a parte combativa a leva Manqui e eu pois é a parte blanca, a parte amable, a parte... Luis é entrañable. Efectivamente. E eu... Mira, palabras de Manqui. ¿Quién me diera a mí hacer el humor de Piedrahíta? ¿Quién me diera a mí saber hacer. Saber hacer eso? Pero él se envenena. Cañita Brava non traballa no Canle. En exclusiva, ademais. Me Cañita Brava. Perdón. En la noche del fin de año. Estaba yo jodido, arruinado. La niña vestida para salir luego no quiso la madre que la parió por culpa de los zapatos. Y yo venga con los gilipollas de la uno, los estúpidos de la otra, los dueños, nada, mierda, mierda. De repente flipo y veo esta Cañita Brava. Hasta que terminasteis. Monólogos inocentes, é como lle chamastes a esto. Tendo en conta o mal que estamos coa crise todos e que todos os monólogos teñen unha carga crítica sempre, como rayos se fai un monólogo inocente? Porque, coño, hai que a nosa labor de algunha maneira, pois, coño, animar a xente, entreter, pero puramente, puramente. Toquémonos, toquémonos, claro. Ai, no, joder, non sei. Quéroche dicir, sí, creo que sí. Qué guai, tío. Home, Venga, bueno, toca abrazos gratis, baratos. Non, digo Que esas cosas así, eh? Non, digo de verdad, porque se non Estamos indignados. Si, no. Universitarias indignadas en general, os besamos gratis. Tal e como está a cousa tamén chegades, despotricades un pouco, colocades nos seus sitios políticos e os banqueiros. Eh? Tenes algo contra los políticos? No, eu só fago as preguntas. Ah. Un pouco de terapia. Eu non digo A ver, tampouco moito a ver, máis. eh. Pues, mira, te voy a decir dos cosas que tenéis que hacer vosotros y los políticos. Dejar los putos papelitos. Amigo. Y empezar a trabajar la cabeza. Ves, ves, él dirige, él los... Ah, es que ves Está un político claro, está leyendo claro. y tú eres tonto, no, realmente no sabes lo que tienes que decirme, no se te ocurre, no lo tienes dentro de ti. Tienes un mensaje para el pueblo, nosotros somos el pueblo. Pues suéltalo, no me lo leas. Sí, lee, sí, agora. Ahora hablan por plasma los maricones. ¡Han secuestrado la democracia! Sí, creía Momento. Ma... Pasa de Eu como que creía, eu como que creía Esta es máis la derecha e esta es la izquierda. Eu como que creía máis ou menos no, pois na clase política, no rollo democrático. Por salir en este plano, E estou porque estaba descubrindo, enfocándose a estou descubrindo que é un timo. La historia del mundo es así, los hombres somos Heliogábalo, así. todas estas. Nacimos para mentirnos, engañarnos y dominarnos unos a otros. Se trata de en En qué hoja de la tarta estás tú. No vas a eu- estar en la de arriba de todo nunca. Pero en lugar de estar abajo y eres esa milhoja aplastada y reseca. Sí. Coño, vete subiendo capitas, pero nada más tienes que saber cuál es tu límite. Estábamos en Rajoy. Vamos a Sí. hablar del Zapatero. Mellor Zapatero. Sí, o de Rubalcaba, que es O de como, Rubalcaba. es como los machos Veña, alfa sóltate, de sóltate. las tribus que envejecen y todos los demás monos empiezan a comerle los c***, porque lo ven débil y Sóltate. quieren devorarlo. No, ya está dicho. As fotos estas de Feijóo con narcotraficante Coño, que no, están esas aí, fotos que non, están aí que aínda se Era un fala buen día delas. aquel, ¿eh? No se ve una nube en el cielo. Esta é a foto, vale? A Bueno, foto é esta. coño, a ver. Te A dije, foto é esta. un día precioso. A foto é esta, vale? Entón, Sí. aproveitemos o teu parecido con Feijóo. Buah. A ver, pon as Wayfarer Ray-Ban, faime o favor, oh. ¿Tú te crees que a los de la derecha nos falta humor? A ver. Tú vas muy de Y progre sonríe, con esto, a ver. ¿te crees que? Mira. En Encantados de estar en esta casa. Ten días moito mellores, ten días moito mellores. Bueno, devolvédesme o atrezo. No, Sí, no, queda como el recuerdo de este día entrañable, tío. Claro. Bueno, despois te recuerdo. Ah, muchísimas gracias. Corta, por corta. estos Si no, no haber regalos. venido de graciosillo. Ay, ahora me lo devuelves los yo me lo creo. Ah, Buriño, gracias por las gafas. Mi chaqueta, la Ray-Ban pues haber comprado No, unas de plástico a los negros atiende, que atiende. tienen que ganarse la vida. Y gracias a por los negros. micros, gracias V por estos micros, gracias. Nos regalaron un micro. ¡Qué guay, tío! Pa ser falabaratos saídes moi caros. Manda carallo.